Os populares de Boiro fixéronse eco das queixas formuladas por varios veciños ante o retraso na resolución dos expedientes do Servizo de Axuda no Fogar, a pesar de que a Consellería de Política Social ten incrementado a contía para cofinanciar o servizo. O Concello conta con máis dun cento de solicitantes en lista de agarda. A ratio de atención do SAF no municipio o de 48,3%. Hai 96 beneficiarios atendidos e 103 á espera do servicio. 7 de grado 3, que é o grado de maior necesidade, 24 de grado 2 e 72 de grado 1. É dicir, no Concello hai máis persoas pendentes do servicio que atendidas. Do total das horas asignadas, as 5.545 que antes dixen, o Concello está utilizando 4.903 e ten 642 dispoñibles. Polo tanto, nós non entendemos que non se tramiten os expedientes. Dado que a consignación das horas por parte da Xunta depende do uso efectivo das mesmas, os populares instan o Executivo a asignar as 642 horas que quedan dispoñibles para poder así estender o servizo a máis usuarios. Estuvemos falando con distintos responsables da Consellería e dinnos que se o Concello é capaz de xestionar as 600 e pico horas que lle quedan pendentes de asignar, a Xunta cubriría o resto das horas necesarias para atender a todos os veciños que están solicitando axuda no fogar, que é en torno a 1.100 horas mensuais. Hai o compromiso da Consellería de que eso faríase de inmediato, pero o que ten que facer o Concello e o que ten que facer o alcalde é poñer a xestionar a Concellalía de Asuntos Sociales e se a persona que está ao frente da Concejalía de Asuntos Sociales é incapaz de xestionalo, pois que a sustitúa. O voceiro popular lembra que o Servizo de Axuda no Fogar sempre foi unha das prioridades da política municipal ao longo dos sucesivos gobernos, polo que apela a seguir nesa liña de apoio á dependencia.